O suceso producíase nesta leira situada a carón da estrada, no lugar de Asadelos, no que a víctima se atopaba traballando co seu motocultor. Por causas polo de agora descoñecidas, o home quedoulle atrapada a súa perna na fresadora. Ata o lugar do suceso desprazáronse rapidamente varios equipos de emerxencias, entre eles os bombeiros dos parques de Boiro e Ribeira, que tiveron que escarcerar á víctima. Segundo explicaron os bombeiros, foi un traballo complexo, actuando sempre en colaboración cos equipos médicos que se achegaron tamén ata alí para socorrer á víctima, xa que a perna quedara atrapada polas láminas do apeiro. Foi desprazado tamén ata o lugar o helicóptero medicalizado, que se encargou de evacuar a víctima en estado grave ata o Hospital Clínico de Santiago. O noso traballo consistiu en retirar as cuchillas que tiñan na perna a persoa atrapada pola fresadora. Estivemos en permanente contacto cos médicos do Cero e máis do helicóptero que veu ata o lugar e foi quen trasladou a persoa ferida ata o Clínico de Santiago. Un traballo laborioso, houve que retirar prácticamente manualmente as cuchillas que tiña clavadas na perna esta persona.